23-24 cursou terceiro na Universidade de Granada como bolseira SICUE. Actualmente é bolseira no programa de captación de talentos no Departamento de Historia Contemporánea da Universidade de Granada e participa nun traballo sobre consejos de guerra durante o franquismo baixo a dirección do profesor Miguel Ángel de la Pobla. No curso 24-25 reincorpórase a USC en cuarto curso. Estábamos doendo que marchase da terra alguén como Paula, así que tranquilas, porque aquí temos moitas Paulas e Paula volve a terra. Ainda que lle gustan moitos aspectos da historia, dime alguén que coñece, agora está centrada na historia contemporánea de España e gustaría de continuar investigando sobre a guerra civil e a posguerra. Respecto de Paula, volvendo á confesión dos meus pecados, porque xa que me poñen aquí o veño a esto, a espiar os meus pecados, e redíqueme con vos, direi que eu tiven dúbidas de será caído propoñer a Paula participar dun elenco de ponentes tan referenciados, sobre todo cunha bagaxe tan ampla, non? Mais afortunadamente compartín as miñas dúbidas cun dos mellores criterios que coñezo, que me fixo ver o evidente que é a necesidade e a importancia de que a memoria histórica sexa construída e relatada tamén pola voz dunha muller nova. Así que, Paula, mil grazas por animarte a vir a falar da súa investigación e mil grazas sobre todo por ser unha muller nova interesada en recoller e relatar a historia incómoda das perdedoras. Paula ven a falar da importancia de facer memoria da represión franquista, o caso das illas de San Simón e San Antonio, que no que ela investigou. Eu lín estes días algo en Praza sobre que hai unha iniciativa para para que se declaren como lugares de memoria a través da iniciativa galega pola memoria, creo que deixo-vos con ela escutarnos. Primeiro de todo, moitas grazas a todos e todas por estar hoxe aquí, escoitándome. Grazas especialmente a María, a Elena e a Antón por convidarme. Antes de comezar, como xa me dixo ela, eu son unha estudante universitaria e quero aclarar que este é un traballo académico feito sobre traballos previos. Entón, comezamos a importancia de facer memoria da represión franquista ao caso das illas de San Simón e San Antonio. Esta é un pouco a estrutura que vou seguir. Primeiramente, pois, farei unha introducción, despois falarei un pouco de San Simón e San Antonio durante a súa etapa como campo de concentración, despois falarei un pouco da situación destes lugares na actualidade como lugares de memoria e, pois, por último, farei unha pequena conclusión e falarei un pouco da bibliografía empregada para realizar este traballo. Introducción. As illas de San Simón e San Antonio son dúas illas galegas pequenas que se atopan na ría de Vigo. Aquí podemos ver onde están no mapa, que son moi pequenas, miden unhas 3,5 hectáreas. Están ocupadas dende a Idade Media. Con respecto a etapas anteriores, pois hai dúbidas, non está claro, e durante a época contemporánea, entre 1842 e 1927, actuaron a modo de lazareto, que, un lazareto é un establecemento sanitario no cal se reclúen aquelas persoas que teñen algunha enfermidade ou ben se sospeita que poidan tela. Aquí podemos ver unha foto do lazareto a principios do século. Esta é unha foto actual das illas, a máis grande é a de San Simón e a máis pequena de San Antonio. Como podes ver, están unidas por unha ponte. San Simón e San Antonio como campo de concentración. Como todos e todas sabemos, o 18 de xullo de 1936 sucede o golpe de Estado franquista polo bando rebelde ao goberno lexítimo da República. Rapidamente, debido á gran concentración de presos que se estaban acumulando nos cárceres, que provían tanto do frente como da retaguardia, comenzase a abrir campos de concentración. Nestes campos, tratábase de reeducar estes presos e ali eran sometidos a traballos forzosos. O campo de San Simón ábrese en outono de 1936 e péchase a inicios de 1943. Durante esta etapa foron recluídos alrededor de uns 6.000 presos, aínda que estas son as cifras oficiais, probablemente foran máis. Os presos estaban situados en San Simón e non tiñan previda entrada a San Antonio. En San Antonio atopábamos un cemiterio, que aquí podemos ver unha foto, o cal, era un cemiterio do antigo Lazareto e perdeu a súa función, actuando en ocasións o seu muro como muro de fusilamento.
Tamén en San Antonio atopábase o cuartel dos guardas, aquí podemos ver unha foto, antes da reforma de 1999 e despois da reforma de 1999, convertidos en un centro de interpretación. Aquí era onde se aloxaban os guardias. Como ben dixen antes, en San Simón habitaban os presos e dormían nos pabillóns do antigo Lazareto. Os presos amoerábanse nas distintas habitacións, chegando en ocasións onde había máis reclusos a dormir nas escaleiras, cada preso en cada un dos champos. Aquí podemos observar unha foto antes da reforma de 1999 e outra foto despois da reforma, convertidos en edificio de cursos e seminarios. Este é outro dos pabillóns, tamén antes da reforma e despois da reforma. Outra dos recintos do antigo Lazareto foi reformado e convertido nun espazo aire libre, chamado Campo das Locucións. Aquí podemos observar tamén unha foto deste campo. Este estaba pensado por 3 lados e un deses 3 lados era unha estrutura elevada dende a cal se colocaban os gardas e así podían vixiar aos presos que estaban abaixo. Neste campo celebrábanse misas, actos oficiais, discursos, etc. Como supoño que xa vos estades imaginando, as condicións de vida en San Simón eran pésimas. Os presos pasaban fame, en ocasións chegaron a comer ratas para paliar esta fame, foron vítimas das enfermidades debido ás malas condicións de salubridade da illa. Contase, según cifras oficiais, que só entre fame e enfermidade morreron alrededor de unhas 500 persoas. Esta cifra, evidentemente, non conta os asasinados nos mal chamados paseos. Como ben dixen antes, aquí eran sometidos a diversos traballos forzosos. De feito, no interior da illa realizaron unha estrada a que denominaron a Avenida de Teruel, que conmemoraba a vitoria nesta cidade. Neste campo atopábanse fundamentalmente galegos, pero tamén había persoas procedentes de outras partes da península. Había tamén asturianos, vascos, cataláns e incluso granadinos. Esta prisión era masculina, só había homes, pero a investigador e a xornalista Monse Fajardo, que é a presidenta pola Iniciativa Galega pola Memoria, tamén presenta a posibilidade de que ao mellor houbera algunha muller. Agora vou proceder a ler algúns testemunhos que nos poden axudar a chegarnos un pouco ao horror que viviron estas persoas. Comezo co primeiro, testemunho de Miguel Blanco Cano, preso leonés de Celadilla de Pano. El agua había que llevarla en un aljibe, y no la llevaban, y nos la racionaban, muy racionada. Con un cacharro teníamos que bañarnos, 2 o 3. El agua dulce estaba más racionada que el pan. ¡Piojos! Cuando nos íbamos a lavar estábamos acribillados por pulgas y piojos. Un jersey lo movían los piojos. Oye, te parabas a mirar para él y se movía. De feito, aquí nesta fotografía podemos ver a un grupo de presos quitándose os piollos uns a outros. O testemunho do preso Manuel Barros Montero, preso da illa. Gracias. Búa se quería matar. Un día se cortó las venas y le metieron allí un boxeador que se llamaba Bamio y que estaba allí por el hecho de pegarlo a un policía. Lo metieron con él para que no se intentara suicidar. Fueron al Consejo de Guerra, consejo con la puerta cerrada. Y estos hombres lo condenaron a muerte, pero fue en cosa de un cuarto de hora. Os concellos de guerra, que estuvo agora traballando, son procedimentos judiciais que se les sometían aos opositores dos sublevados. E aquí podemos ver unha foto dun grupo de presos traballando na illa. No 1938, debido á gran acumulación de presos, colócase preto de San Simón un barco ao que chamaron un Pomendi, no cal tamén se recluíron presos. Xa as condicións en San Simón xa eran pésimas de por sí, os presos que estaban no Pomendi todavía tiñan peores condicións de vida. Tamén me gustaría destacar que durante este tempo, a pesar dos problemas que tiñan estas persoas e das penurias que pasaban para sobrevivir, os familiares destes presos fixeron un gran esforzo por axudar a estes presos. De feito, pasaban moitas penurias para realizar as viaxes para chegar ali e incluso ás veces chegaban e non lles deixaban visitar os presos.
Para entender un pouco isto mellor, tamén vou ler un par de testemunhos sobre respecto a este tema. Testemunho de Miguel Blanco Cano, preso da illa. La colaboración de la gente civil de Redondela era extraordinaria. Una me lavaba la ropa y me mandaba unas meriendas de aquí te espero. Una noche nos dieron de comer una patata y una sardina de arenque. Fue nuestra mejor cena. Sí, la patata de esas conviene. Lo mejor de Lupo fue el compañerismo que había. Testemunho de Antonio Miñeiro, preso da illa. As familias tiñen que gastar en patacas que precisaban para comer elas. Que che mandaban un cacho de pan? Pois xa non comían eles. Aquí podemos ver unha foto da chegada das visitas da illa. San Simón e San Antonio como lugar de memoria. Como ben dixen antes, no 1943 o campo deixa de ter esa función e convertese nun albergue de gardas franquistas e posteriormente nun orfanato. En 1963 son abandonadas e os edificios das illas foronse deteriorando ata finais de século. Estas illas son propiedade do Estado español, pero as súas competencias desde 1997 están transferidas á Xunta de Galicia, que ten que cumprir unha serie de condicións, como, por exemplo, non pode facer mercantilismo destas illas. Esta concesión é de 30 anos, pero que remata no 2027. En 1999 levase a cabo unha remodelación da illa, a última feita da actualidade, de mans do arquitecto César Porcela. Esta remodelación fíxose baixo o mandato dun presidente da Xunta que foi ministro con Franco, como todos sabemos, que foi Manuel Fraga, o cal xa nos pode dar unha idea do respeto que tivo esta remodelación sobre coa memoria das víctimas. E a verdade é que esta remodelación, si sí que é verdade que mostra a beleza destas illas, tú si visitas San Simón, si que te decatas de que son dúas illas moi fermosas, non é nada respectuosa desde o punto de vista da memoria. Reflexo de que estou a dicir é que se buscamos a páxina do propio arquitecto e buscamos no apartado no cal fala desta remodelación, en ningún momento fai referencia a que esta funcionou como campo de concentración durante a época franquista. Aquí podemos ver unha fotografía da páxina. A verdade é que as referencias que hai ao cárcere na illa son mínimas e as poucas que hai están descontextualizadas. De feito, unha delas, por exemplo, son unhas pegadas que están no cemiterio, que podemos ver unha foto, feitas polo escritor Jorge Barbi, que representan as pegadas que deixaban os presos da illa. Pero que o problema é que non hai ningún tipo de cartel que explique, ni panel explicativo, que explique a que fan referencia, polo que unha persoa que acceda a San Simón e vexa esas pegadas, pois, que se non sabe a historia que hai detrás, non as vai relacionar co que están representando. En contraposición, sí que hai outras referencias a outros momentos históricos máis lonxanos no tempo da illa. Por exemplo, aquí podemos ver unha escultura de Julio Verne, pero tamén hai referencias aos piratas. Incluso hai un cruceiro que rememora a morte, unha frase que se produciu no 1950 dun barco que levaba gardas franquistas, o Monchiña se chamaba. En 2005, coa chegada do bipartito á Xunta de Galicia, esta situación cambia, trátase de realmente facer memoria na illa. De feito, esta foi chamada Illa da Memoria. Pois empezan a chegar unha serie de accións, pois, por exemplo, iríxese o monolito que vemos aquí na fotografía no 2006, dedicado aos homens e mulleres que loitaron pola liberdade, a democracia e os dereitos de Galiza. Ademais, colocáronse fotografías ao longo da illa dos presos, empezamos a realizar actividades vencelladas á memoria, etc. Ademais, tamén no centro de interpretación colocouse unha exposición permanente a cal falaba da etapa de campo de concentración que tivo a illa durante estes anos. Porén, cando chega o Partido Popular no 2009 outra vez a Xunta de Galicia, fai un borrado destas accións e que se deixan quitáronse as fotografías, quitouse a exposición permanente que estaba no centro de interpretación. Ben, é verdade que, neste que menciono antes, no centro de interpretación sí que hai unha exposición que fala sobre toda a historia da illa e hai dous paneles que falan sobre o campo de concentración, pero que a exposición permanente tamén quitouse. Ademais, deixáronse realizar actividades,
Cambiouse o nome de Illa da Memoria, pasou a ser denominada Illa do Pensamento, etc. Na actualidade, o único acto de memoria que se fai en San Simón non está realizado por ninguna institución, senón que é organizado pola Iniciativa Galega pola Memoria, faise o domingo máis preto do 18 de xullo, e de feito pois vais a poder mañá o 21, e eso. En contraposición a esta falta de actividades vencelladas á memoria, en San Simón sí que se fan outro tipo de actividades que non teñen nada que ver, como gincanas ou festivais. De feito, o que teño aquí anotado, creo que o 26 ou 28 de xullo deste mes vais a celebrar un festival, o Sinchal Estrella Galicia Festival. De feito, no 2019, creouse moita problemática porque organizouse unha actividade de Samaín, unha festa de disfraces de Samaín na illa de San Simón. Aquí podemos observar unha foto do cartel. E como é lógico, o movimento memorialístico e as familiares das víctimas presentaron pois o seu rexeitamento cara a celebración deste evento. Pero nin a Xunta de Galicia nin a empresa organizadora decidiron mostraron as súas disculpas ou se arrepentiron da decisión tomada. E finalmente este evento non se celebrou, pero foi por unha decisión da empresa que aludiu ás malas condicións meteorolóxicas e pois finalmente decidiu non facelo. A única acción que fixo a Xunta de Galicia durante estes anos que realmente pode axudar un pouco a difundir o sucedido en San Simón foi que este ano financiou un filme que vai tratar sobre esta temática en 250.000 euros. Chegados a este punto da miña exposición, creo que cabe preguntarnos: son San Simón e San Antonio realmente lugares de memoria? A miña opinión é que non, por diversas razóns. Para empezar, na Lei de Memoria Democrática aprobada polo Goberno Español no 2022 trae un anexo no cal traemos diversos lugares de memoria, non habendo ningún en Galiza. Por tanto, San Simón, según o Estado español, non é un lugar de memoria. É o que dicías antes, a Iniciativa Galega pola Memoria este mércores en Santiago, nunha rolda de prensa, solicitou que tanto San Simón como Pazo de Milás foran incluídas en esta lista. Ademais disto, según Judith Jane, que é unha socióloga argentina que traballa sobre temas de memoria, moi recoñecida, ela entende que hai nos lugares de memoria hai unha serie de elementos que dan materialidade a estas memorias. Pois ben, baixo o meu punto de vista, os elementos que dan materialidade ás memorias en San Simón e San Antonio non son suficientes, e ademais, como dixen antes, os que hai están descontextualizados. Ademais, Tony Judt, que tamén é un historiador de historia contemporánea moi coñecido, que escribiu sobre o esquecido do século XX, este considera que para que un lugar un lieu de memoria, como ele chama, para que poida ser considerado como tal, ten que haber unha narración previa que este na mentalidade das persoas que visitan ese lugar de memoria, que poida facer que cando visiten ese sitio poidan darlle un significado a ese lugar. Entón, baixo o meu punto de vista, na maioría das persoas que conforman a sociedade galega carecen desa narración, polo que poden visitar San Simón e San Antonio sin darlle ese significado. Como creo que, como xa foi dicindo ao longo da exposición, isto é culpa da Xunta de Galicia, que o que fixo foi fomentar a perspectiva empregada polo arquitecto César Portela, que o que tratou foi de potenciar o potencial estético da illa e non en facer memoria dela, pero eu creo que tamén nós, todos e todas nós, deberíamos facer autocrítica, o cual, ás veces é un pouco máis complexo, non? Porque é máis fácil culpabilizar a entes externos. Pero eu creo que nós podemos e debemos reclamarle aos nosos políticos e políticas que fan memoria en San Simón. De feito, como di Judith Jane, a autora da que falei antes, son os grupos sociais os que a través da súa loita conseguen que este tipo de lugares sexan habitados como espazos de memoria. Polo que, se San Simón e San Antonio isto non pasa, é porque estas loitas, baixo un punto de vista, non están a ser o suficientemente respaldadas. Por que debemos facer memoria? Bueno, según Judith
cando recordamos un suceso histórico, podemos facer dous tipos de usos. Vou poñer un exemplo un pouco chorra, pero bueno, creo que pode ser ilustrativo para o que quero explicar. Exemplo, pois a Revolución Francesa. Nos, cando pensamos na Revolución Francesa, podemos facer un uso literal dela. É dicir, pois pensamos na Revolución Francesa, pensamos, pois tivo estes protagonistas, estas causas, estas consecuencias, etc. Simplemente temos aí eses datos na cabeza, pero non lles damos un significado máis alá. Son datos que recordamos e xa está. Pero, por outra parte, tamén podemos facer un uso exemplar da historia. Deste xeito, o que estaríamos facendo sería tratar de aprender da historia para aplicala ao noso presente. Pois no caso da Revolución Francesa, pois poderíamos pensar, bueno, pois o que fixeron os franceses en 1789 estivo moi ben porque melloraron unha situación injusta, ou podemos pensar, bueno, non, estivo fatal, isto desembocou no caos, ou podemos pensar, bueno, tivo os seus acertos e os seus erros. Bueno, pois baixo o meu punto de vista, eu creo que tamén debemos facer un uso exemplar da historia e, sobre todo, en este caso, pois, concreto de San Simón, para evitar que no futuro se cometan barbaridades semellantes. Sobre todo, creo que isto é importante nos momentos actuais que corren, nos cales pois, está vendo un reapunte da extrema dereita. Eu creo que tamén debemos facer memoria por respecto ás vítimas e aos seus familiares. Claro está que nunca poderemos devolverle a estas persoas as vidas que perderon en San Simón, pero creo que sí que podemos recordar e evitar que se volva a acontecer nun futuro. Como dixo José Menjuto, un preso da illa, que escribiu unha carta aos seus fillos, cando se sades maiores e fagades unha visita a esta illa, non comeu a fixen, a forza e coas mans atadas, senón en plena liberdade, lembrade que ali estivo o voso pai, que cada recuncho da illa é un recordo meu. Xa en cuanto ás conclusións, facendo un pouco o repaso do que veño a dicir ao longo da exposición, San Simón de Santoni foron como campo de concentración entre 1936 e 1943, alrededor de uns 6.000 presos que pasaron grandes penurias na illa, e hoxe non son lugares de memoria. O cal, baixo o meu punto de vista, é necesario de que cambie. Para ele, pois, creo que habría que facer unha serie de cambios nas illas e tamén pois, facer máis actividades nelas. Isto, por suposto, é responsabilidade das institucións, pero creo que tamén é responsabilidade de todos e todas nós. Esta é a bibliografía empregada para facer o meu traballo. Se alguén quere profundizar un pouco máis na temática, eu recomendo especialmente este libro. Está composto por 2 tomos, está editado pola Xunta de Galicia. O primeiro tomo fala un pouco sobre toda a historia da illa e ten 2 capítulos dedicados á súa época como campo de concentración franquista e trae diversas fotografías e testemunhos sobre os presos. O segundo tomo está máis enfocado na rehabilitación feita por César Portela no 99 con diversas fotografías sobre ela. Se por outra parte preferides o mellor profundizar un pouco máis nos testemunhos dos presos que ali estiveron, tamén vos recomendo este libro, Aillados, a memoria dos presos de 1936 na illa de San Simón. Tamén creo que é bastante interesante esta página web, é un proxecto da Deputación de Pontevedra que se chama Gravadas na Memoria, pois na cal entrevistan a diversas persoas que foron, varias delas foron familiares de presos de San Simón e pois explican un pouco a súa experiencia, un pouco o que falábamos da historia oral antes. Nada, está aquí, moitas grazas e se tedes algunha pregunta, pois estarei encantada de respondervos. Grazas a Paula, gusto escoitarte e unha